A Policía Autonómica desartellou unha organización que proporcionaba aos pacientes certificados falsos de probas PCR de antíxenos. A práctica levábase a cabo nunha clínica de Vilagarcía e noutra da localidade coruñesa de Ames. Polo de agora, no marco desta investigación, hai 3 persoas detidas e unha cuarta imputada. Entre eles figura o suposto líder da trama que operaba dende o Milladoiro. Están acusados dun delito contra a saúde pública, organización criminal, falsidade documental, usurpación de funcións públicas, intrusismo, suplantación de identidade e estafa. Os certificados falsos expedidos por estes centros contaban co logo das clínicas e cun código QR aparentando todos os requisitos legais para viaxar ao estranxeiro, pero realmente sen validez legal. Ningunha das clínicas contaba cos requisitos sanitarios para o seu funcionamento como centro sanitario e unha parte dos traballadores carecía da titulación sanitaria necesaria. Ademais, facían asinar ao paciente un consentimento informado e un documento de protección de datos. O custo da proba oscilaba entre os 30 euros cando se trataba dun test de antíxenos e 120 se a proba efectuada era unha PCR. A investigación iniciouse no pasado mes de xaneiro. A Policía Autonómica conseguiu documentar unhas 4.000 falsidades documentais dentro dos expedientes incautados nos rexistros realizados. Hai constancia de que a trama expediu un maior número de certificados, pero parte desa documentación foi destruída.